a idea da insurxencia xornalística, creativa, de levantarse dese desacougo, no que desa especie de crise lapidaria que pretende ternos anestesiados, calados e caladiños. Xustamente pensamos que é o mellor, é o momento de facelo, de intentalo, e que o fracaso sería non facer nada. Nos apostamos polo relato, polo tanto, aínda que a revista ten está estruturada, é dicir, ten algunhas seccións fixas, sobre todo para por unha cuestión de ritmo, o que non está é compartimentada. Queremos que sexan tamén cada unha das historias un goce e ao mesmo tempo unha provocación. Lúcese unha revista de información xeral, é dicir, todos os temas nos interesan, cada un no seu sitio, pero dentro ten unha cuarta parte aproximadamente da paxinación. Son as páxinas de República, que levan un tratamento de deseño distinto, como vides ver agora, e un papel de distinta cor, que son as páxinas culturais. Poder ofrecer un produto de calidade, editorialmente de calidade, como obxecto, algo que se pode ler hoxe e reler mañá, ter a mao, que sexa agradable a vista, o tacto, incluso o olor, que sexa coleccionable. Temos un número 1, pero queremos aproveitar estes 31 días para que o proxecto saia máis reforzado. Queremos reunir 500 suscripcións. Durante estes 31 días, o único que imos ver na páxina web, esta conta atrás que vedes aquí, onde intentaremos acadar o objetivo de 500 suscripcións a un prezo reducido. Suscriptores fundadores que teñan adiantos dos contidos, que decidan aspectos dos contidos. A esa pretensión que temos de que a Luces República sexa un lugar, unha nación, poder facer o periodismo que bueno, que Manolo Llego e que Iago e que moita xente quería facer, quere facer. Por que hoxe cantaba un grilo en outono? Por que canta un grilo en outono? Por algo será.